Aquí temos un porto de artes menores, entonces basicamente traballamos casi todas as especies que hai aquí na costa. O principal é a pescada. Sargos, maragotas... Berberecho, coquina, temos un pouco de almeja. Colles marisco, colles rape, colles linguado. Cada especie ten a súa arte que vai destinada a esa especie. Non collemos todo o que pasa polo fondo. Procuramos ter todo o cuidado, agora andamos recollendo lixo e limpando a playa e todo para que todo esteña ben, para poder vir mariscar e que o produto sea bon e de calidad. Nosotras traballamos no inverno con chovendo, con vento, con granizo, con xeadas, con todo. Pois agora estábamos madrugando ás 3 da mañá e estamos chegando sobre as 4 ou 5 da tarde, pero claro, a hora de chegada nunca sabes. Ao final, estás máis con eles que coa propia familia. Eu penso que calquer percebeiro vai disgustado ao mar cando non lle valoran todo o esforzo que conlleva. A miña oficina para min é a mellor do mundo. O mellor de todo, que estás aquí na naturaleza. Desde pequeniño que quería isto. Xa che digo, desde pequeniño e agora estamos aí. O mar, chámate, ten algo que necesitas vilo ver. Pois os nenos, cando veñen aquí, pois están moi contentos porque ven o que foi o seu pasado. Moitos chegan dicindo, o meu tío está nun barco, e buscan a foto dos avós, que moitas veces facemos exposicións con fotos antigas e demais, entón, eles buscan os seus antepasados e de alguna maneira sinten que poden chegar a facer o mesmo. A maneira que temos para garantir a trazabilidade do produto, cada embarcación está denominado cun código. E na etiqueta do peixe, de cada pesada, cada peixe, cada especie, vai o número do barco, o seu código, as súas marcas externas, de onde é, non hai maneira de engañarlo. Entón, sigues unha trazabilidade exacta. Podes evitar que che vendan peixe de outras zonas ou de outras artes de pesca que vai tamén na etiqueta. Pois é un produto que non está manipulado. Chega do mar, así fan a pesada, xa o poñen á venta, eu compro e traigo para a pescadería. Xa non manipula naide máis. Este mismo? Ese mismo. Moi ben. Un pescado riquísimo, de mis preferidos. É un peixe que moitas veces ven vivo, co cal a garantía de frescura asegurada. Cando nos abrimos ten unhas horas, nada máis. O peixe, como a quen di, está saltando. Buenos días, Rosa. Hola, buenos días, che. Que temos por aí hoxe, miña reina? San Martiño. Vale, perfecto. A ver, o peixe daqui non necesita moita preparación. Como dixemos, é moi fresco, pois con un pouquiño de sal, un pouco de aceite xa vai. O San Martiño prepárase, pódese preparar á plancha, pódese preparar en caldeirada. É un peixe semigraso, sin escama, ten piel. A xente que o proba, vamos, está riquísimo. Con nosotros hai nada máis que un paso, o sea, é mariñeiro, lonja, pesquedeira e restaurante. O sea que é un luxo ter este produto aquí tan cerca, vamos. O meu peixe preferido é o sargo, e como máis me gusta é o forno. O peixe que máis me gusta é o rodaballo. É un bon San Martiño ao forno. Sabe moito a cedeira, polo tanto, pois a mí gustame por eso.